Bueno, sí, es importante tamén. Estamos todos. Bueno, pues vamos a... Bos días a todos. Moitísimas gracias por estar, os compañeiros do equipo de goberno que estamos a levar a cabo este mandato. Precisamente vimos a dar conta ante, fundamentalmente, os fedatarios públicos, ante os medios de comunicación, pois do balance deste goberno provincial xa no seu terceiro ano, cando resta únicamente pois un ano de mandato e, por lo tanto, pois boa parte dos deberes están feitos e tamén é o momento de anunciar algunhas cousas que deberíamos facer nestes meses que quedan xa, que non é ningún ano, pero nestes meses que quedan de mandato. Bueno, hai un ano, no 25, celebramos este mesmo acto nun enclave moi especial. A Ribeira Sacra, Mosteiro de San Estevo. Como era sin dúbida un lugar elexido como mostra de apoio á candidatura a Patrimonio Mundial da UNESCO. Finalmente, temos ese sabor agridulce que todos estamos tendo estes días de quedarnos ás portas desa ansiada declaración, pero tamén a fundada esperanza de que un pequeno retraso de seguro se vai a convertir nunha oportunidade para demostrar que temos unha candidatura sólida coa que seguir optando a patrimonio da humanidade. Eu confío que o ano próximo vai a ser ese momento tan ansiado. Mentres, dende logo, a Ribeira Sacra vai a seguir estando aí, vai a seguir sendo o noso motivo de orgullo. Nada cambia. Hagas un pequeno obstáculo que en pouco tempo vai a darnos novos folgos para seguir contándolle ao mundo inteiro que temos un espazo natural, cultural, histórico e patrimonial que é merecente de calquera recoñecemento. Hoxe, neste 2026, eleximos outro escenario para facer balance do realizado por este goberno que presido a que me acompaña. Benvidos por todo o Pazo de Vilamarín, o máis importante pazo da provincia e tamén un dos máis significados de Galicia. Pazo ou castelo, como tamén se lle coñece polo seu carácter de fortificación medieval que data do século XIV. Declarado Monumento Histórico-Artístico en 1977, pertence á Deputación de Ourense e temos a responsabilidade de conservalo, creo que a vista está que o estamos a facer, como un dos símbolos da historia da nosa provincia. Co acto de hoxe queremos refrendar ese compromiso. Como dixen, cumpridos 3 anos de mandato queremos facer balance do realizado. Son moitos os avances conseguidos, sin dúbida, pero se temos que destacar algún como goberno, este, sin dúbida, é o capítulo do financiamento. Neste tempo, este equipo de goberno conseguiu aumentar o orzamento da Deputación de Ourense nun 21,44%, pasando dos preto de 91 millóns de euros do 23, cando comenzamos o mandato, aos 110,5 millóns de euros do presente exercicio. Este aumento permitiunos consolidar o modelo de financiamento implantado por este goberno provincial e reflectido no xa coñecido Plan Cooperou. Sin dúbida, unha decidida aposta polo municipalismo, por ofrecer estabilidade, seguridade financiera aos concellos e, sobre todo, por potenciar a autonomía e a responsabilidade municipal. Neste 2026, o Plan Cooperou mantívose como o piar fundamental do noso programa económico, cun orzamento de 19 millóns de euros, 1 millón máis que no exercicio anterior. O verdadeiramente importante desta xestión económica é o feito de refrendar o noso compromiso, insisto, co municipalismo, cos concellos, a nosa razón de ser, chegando a todos, e tamén ás 7 mancomunidades de municipios cunha cifra inédita ata o momento, máis de 103 millóns de euros de financiamento directo ás entidades locais, que nunca tiveron tanto diñeiro por parte da Diputación.
Unha aposta, sin dúbida, sen precedentes pola cooperación local que, lamentablemente, bate contra a incompresión das normas fiscais que limitan a nosa acción de goberno. Saben perfectamente ao que me refiro, as reglas fiscais. Unhas reglas que nos obrigan a ter un plan económico financiero para os exercicios 25 e 26 e que dende tamén obrigounos a reter 3,5 millóns de euros do vixente orzamento para que se estiman necesarios para cumprir con dito plan. Unhas reglas absolutamente inxustas, cando ademais a Diputación de Ourense é unha administración absolutamente saneada e con débeda cero. Seguiremos reivindicando a eliminación ou, cando menos, a flexibilización desas reglas fiscais. Pero tamén temos un segundo obstáculo que dende esta Diputación reivindicamos en todos os foros e tamén cando damos conta. Ese obstáculo reside no financiamento local. Necesitamos unha profunda reforma que permita ás administracións locais e provinciais prestar servicios coas necesarias garantías financeiras. Un novo modelo de financiamento nacional e autonómico adaptado á realidade dos territorios e da sociedade actual que inclúa criterios de despoboación, envellecemento e dispersión poboacional. Temos recursos, sí. Limítanos a súa disponibilidade tamén, pero non quedamos cos brazos cruzados. De aí que miremos cara a Europa na procura de novos fondos, cos que reforzar as políticas xa iniciadas, xerar novas oportunidades no rural e consolidar modelos de intervención nos máis diversos ámbitos, con impacto real no territorio e na poboación. Con este obxectivo, e desde o inicio do mandato, a Diputación suma recursos a través do financiamento europeo, participando en casi medio cento de proxectos, máis de media dúcia transfronteirizos, por un importe total que supera os 67,1 millóns de euros. E máis, desta cantidade, a institución provincial xestionou ou está a xestionar nestes 3 anos casi 30,7 millóns de euros. Turismo, medio ambiente, eficiencia enerxética, cuidados da poboación no rural, ciberseguridade, digitalización das PEMES e da cidadanía ou a eficiencia na xestión dos biorresiduos e compostaxe son algúns dos ámbitos nos que vimos de traballar gracias á consecución destes fondos europeos. Con todo, quixera destacar os plans de actuación integrados de Valdeorras e Ourense Sur, os proxectos máis importantes nos que neste momento traballa a Deputación con fondos europeos. Ambos suporán un investimento de ata 20 millóns de euros, comprometéndose a Diputación buscando fondos para que este compromiso se cumpla íntegramente, xestionando ademais adecuadamente estes fondos para seguir captando máis fondos europeos e facer menor o esforzo da Deputación e das entidades nacionais. E xunto con estes dos plans é de xusticia citar outro que ven do mandato anterior pero que se realizou durante este, como é o PERTE para a digitalización do ciclo da auga, un proxecto que supera os 16,3 millóns de euros, dos que máis de 7,7 millóns son tamén fondos europeos. O plan está prácticamente rematado coa instalación de preto de 65.000 contadores digitais de auga en 79 concellos. 81 concellos están adheridos ao sistema de monitorización en tempo real. Só está pendente, polo tanto, a construción nas antigas instalacións do INORDE do Centro Intelixente para a Xestión Provincial da Auga, que, adianto, está en fase de consecución de licencia e posterior licitación e prevemos abrir en marzo do vindeiro ano. Compre destacar igualmente que a Diputación, no marco dunha estrategia global promovida pola Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático, vai liderar un proxecto de desenvolvemento sostible na Reserva da Biosfera Transfronteiriza Xurés con 3,6 millóns de euros de financiamento europeo. Desta cantidade, 2,5 beneficiarán os seus municipios desta reserva na comarca da Baixa Limia. Temos máis orzamento? Conseguimos máis fondos recorrendo o financiamento europeo? Sí, pero outro obxectivo fundamental é multiplicar os efectos deses fondos. Os recursos económicos que temos, e para iso temos outra liña de traballo que non é
outra que a colaboración cas administracións, e nomeadamente coa Xunta de Galicia. Sempre decimos que no noso ADN está a colaboración con concellos e con outras administracións. En estas, insisto, a colaboración co goberno autonómico é unha colaboración singular. É tan real como que a Deputación de Ourense é a administración provincial galega que máis acordos ten co goberno de Galicia. Digo en cada intervención, cando firmamos un convenio, onte mesmo firmamos un convenio ca Consellería de Traballo, e seguirémolo lembrando esta certeza porque ninguén é capaz de desmentirnos, ningunha outra institución provincial é capaz de desmentirnos facendo convenios e acordos. Esta vocación de colaboración co goberno galego reflítese en datos. Neste mandato comprometemos máis de 13,2 millóns de euros en achegas a proxectos conxuntos relacionados co sector primario, a produción de proximidade, os servicios sociais, o medio ambiente, o turismo ou os deportes. A última iniciativa na que traballamos conxuntamente coa Xunta é a modernización das prazas de abastos da provincia cunha achega de 440.000 euros por parte da Deputación con 3 convenios xa asinados, Carballiño, Xinzo de Limia e onte mesmo Ribadavia, o que permitirá unha inversión de 4 millóns de euros na nosa provincia. Pero, ademais, esperemos e traballamos intensamente para que haxa, que a cordura impere e que se poda asinar o convenio co Concello de Ourense e rematar a Praza de Abastos poñéndoa a disposición dos praceiros e a Alameda a disposición dos cidadáns. E a modo de recordatorio, sinalemos algunhas outras axudas. 4 millóns de euros para facer viable o plan de modernización do regadío da Limia, ou os 4 millóns de euros para reforzar a loita contra os incendios, desmentindo aqueles que din que non facemos nada e que estamos igual co ano pasado. Nova maquinaria, máis brigadas para a prevención e creación tamén no ámbito social de 400 novas prazas públicas en centros de maiores en 16 concellos con investimento da Deputación de 3,4 para conseguir, xunto ca Xunta, un investimento de 12 millóns de euros. E, ademais, o remate xa inmediato tamén do Parque Acuático, que adianto inauguraremos este venres, con 3,6 millóns de euros investidos nesta última fase por a Deputación. Rematarán unhas colaboracións, manteránse outras no tempo, pero seguiremos traballando para abrir novas líneas de traballo conxunto que multipliquen os nosos recursos e doten a provincia de infraestructuras e servicios esenciales no medio rural. Ben o sabemos os que somos alcaldes de concellos pequenos que necesitamos a colaboración de outras administracións para multiplicar os nosos recursos. A Deputación de Ourense é un exemplo destas boas prácticas e por iso conquerimos moita financiación máis alá dos recursos propios. Chegados a este punto, e antes de seguir aprofundando no balance das distintas áreas de traballo da Deputación, creo obrigado unhas referencias ás crisis ambientais rexistradas na nosa provincia. Refírome a vaga de lumes dai case un ano, as inundacións deste inverno e as riadas de hai un mes que afectaron con intensidade a puntos do oriente ourensán. En todos os casos, a Deputación ofreceu unha resposta inmediata cos seus medios materiais, técnicos e humanos, con fin, en primeiro lugar, de garantir a seguridade das persoas, pero tamén para facilitar as comunicacións e os accesos dos medios de emerxencias e de apoio ali onde fosen necesarios. Unha resposta en todo momento coordinada co resto das administracións, autonómica, estatal, porque se algo requiren as emerxencias son solucións e non afán de protagonismo. Todos coñecemos o que aconteceu na vaga de lumes, nas inundacións e nas riadas. Por certo, neste último caso, cos traballos de desentullo en Viana do Bolo rematados este pasado venres. Por iso entendo que sobran os detalles. O que non sobra, e se considero necesario, é recoñecer a labor dos profesionais que se movilizaron dende os parques comarcais de bombeiros para loitar contra o lume, como tamén é de xusticia aplaudir a disposición e o traballo do persoal do Parque de Maquinaria e de Vías e Obras da Diputación presente nestas 3 crisis ambientais con moitas horas de entrega. Falar do Parque de Maquinaria e de Vías e Obras lévame a suliñar outra aposta importante deste goberno en este mandato.
esa aposta pola área das infraestructuras. O balance no que vai de mandato reflicte un incremento continuo e significativo do esforzo inversor da Deputación de Ourense na rede viaria provincial, así como un salto cualitativo nos instrumentos de xestión que sitúan a institución ourensá como un referente en administración viaria provincial en Galicia. Así alcanzamos un fito histórico. Inversor nestes 3 anos, con 25,5 millóns de euros destinados á rede provincial de estradas, e quero destacar que partimos de 1,5 millóns no ano 23. O noso compromiso é continuar aumentando os recursos destinados ao mantemento, mellora e incremento da seguridade nos 1.850 km de estradas provinciais, que a diferencia do resto das diputacións galegas xestiónase en Ourense de modo directo pola Diputación. Por certo, que non só é falar de cifras, senón tamén falar de xestión dunha área que amosa unha crecente capacidade de execución de proxectos que é quen de atender máis do 80% das solicitudes de brigadas que fan os concellos e que tamén aposta por proxectos estratégicos que melloran a capacidade técnica, normativa, digital e financiera da área de infraestructuras. Neste balance é absolutamente necesario facer un recoñecemento explícito a un capítulo do que este goberno nos mostramos especialmente satisfeitos, sen desmerecer, por suposto, o resto das áreas de traballo. Falo, como non, das axudas aos máis diversos sectores da sociedade. O primeiro ano de mandato marcou un cambio na política de axudas provinciais incorporando novas liñas de subvención aos concellos, á veciñanza, ao tecido asociativo, aos sectores estratégicos da provincia tamén. Tras a posta en marcha de novas convocatorias durante os primeiros anos de mandato, en 2026 a institución provincial reforza esta estrategia coa consolidación das liñas xa existentes, a incorporación de novas actuacións e, sobre todo, co aumento de recursos. As novidades máis sobresaíntes con respecto ao balance anterior son o salto cualitativo no Plan Provincial de Vivenda. Neste 2026, casi triplicamos a súa dotación económica, pasando de medio millón a 1,2 millóns de euros. Pero por o acordo alcanzado no pleno deste mes, o Plan Provincial de Vivenda volverá a aumentar para o ano e será de 1,5 millóns de euros. Con eses 300.000 euros máis, abriremos unha nova liña de asistencia técnica especializada para apoiar as entidades locais na investigación, na identificación e regularización xurídica, registral catastral de vivendas e edificacións en estado ruinoso ou de abandono. Queremos convertirlo nunha oportunidade de crecemento da provincia. No plan de adaptación de vivendas, tamén, novidade, aumentamos a dotación nun 50%, pasando de 100.000 a 150.000 euros, e teremos que aumentala máis toda vez que as peticións se cubriron en poucas horas. Unha liña de axudas, como digo, de gran aceptación para persoas maiores que queren seguir vivindo nas súas casas. Na convocatoria deste 2026 foron 70 as axudas para acondicionar fogares dos nosos maiores. Outra novidade, sin dúbida, radica na aposta histórica polo terceiro sector, con 600.000 euros en axudas para proxectos sociais. Un aumento superior ao 70% con respecto a convocatorias anteriores. Creamos unha liña específica de apoio á gandeiría a raíz das protestas e logo de ser recibidos os gandeiros e indicarnos claramente cales eran as súas necesidades. Esa liña supón 350.000 euros para potenciar as razas autóctonas ou impulsar as boas prácticas de silvopastoreo. Cumprimos co comprometido, puxemos en marcha achegas para a formación tamén de técnicos deportivos, como nos demandaba o sector, que implica, ademais, alcanzar unha cifra histórica en apoio ao deporte, a través doutras accións que suman 800.000 euros. E, polo demais, mantemos as axudas para o Plan Provincial de Lectura, os GES, Protección Civil, Cartografía Digital dos Concellos, Ecoaloxamentos, AMPAs, Movemento Veciñal, Cultural, Fogares de Maiores, Conservatorios ou Benestar Animal. Falamos, en definitiva, de máis de 5,4 millóns de euros en axudas para consolidar un novo modelo de cooperación e de apoio ao territorio. O balance destes 3 anos mostra, entre outros moitos fitos, unha evolución sin precedentes nas políticas sociais da Deputación.
Dende o ano 2024 investimos máis de 13 millóns de euros para construir un novo modelo provincial de benestar, reforzando a cooperación social, impulsando a innovación e ampliando os recursos de atención ás persoas vulnerables. Pasamos dun modelo centrado exclusivamente no financiamento dos servicios a unha estrategia integral de benestar. Un plan de acción no que se combina a cooperación institucional, a innovación tecnolóxica, a colaboración co terceiro sector, o envellecemento activo, o termalismo social e a participación en proxectos europeos para ofrecer respostas cada vez máis áxiles, accesibles e eficaces á ciudadanía. Ademais dese xa citado incremento do 70% nas axudas ao terceiro sector, este modelo de política social sostense sobre cifras sólidas. O programa Ben Ourense, principal instrumento de cooperación social cos concellos, medrou máis dun 25%. Neste mandato, ata superar os 2,1 millóns de euros en 2026. A súa columna vertebral, o Servicio de Axuda no Fogar, triplicou a súa dotación e chega a 91 concellos, atendendo a máis de 1.100 persoas no rural sen dependencia recoñecida. A teleasistencia domiciliaria, gratuita, acompaña xa a máis de 3.000 persoas en 91 concellos con lista de espera cero. Hai que engadir tamén a política de apoio á natalidade que se sigue manteñendo coa tarxeta Chegou, que dende 2023 tramitou 3.617 tarxetas, mobilizando 1,2 millóns de euros en axudas directas ás familias. Isto non se trata de programas soltos, son pezas dunha mesma estrategia. En este ámbito social detéñome na igualdade. Un obxectivo esencial como sociedade e o que debemos contribuir desde as administracións. A Diputación faino cunha iniciativa que desenvolve desde 2025 e con gran éxito. O programa 8M Mes a Mes para desestacionalizar a reivindicación do 8 de marzo e adquirir un compromiso constante ao longo de todo o ano para darlle visibilidade á muller de modo especial no rural. Hai un momento citaba o termalismo no ámbito das nosas políticas sociais. Un sector termal que siga a ser un dos nosos sinais de identidade e tamén da nosa xestión, de modo especial grazas a un dos nosos programas máis emblemáticos e veteranos, o termalismo social. A resposta cidadá avala unha trayectoria de 11 anos, tempo no que registramos preto de 28.000 persoas beneficiarias, alcanzando casi as 90.000 pernoitas e administrando máis de 202.000 técnicas termais. Todo isto tradúcese nunha inxección económica directa de máis de 7,5 millóns de euros nos 7 establecementos termais da nosa provincia que participan no programa. Estes datos confirman que o termalismo ourensán convertirse nun verdadeiro eixo de benestar, envellecemento activo, saúde preventiva e dinamización económica na provincia. Un modelo no que é básica a colaboración público-privada e onde o investimento da Diputación reverte directamente en benestar para a poboación e en actividade para os sectores estratégicos da provincia, un dos sectores estratégicos da provincia. Non deixamos deste tempo tampouco de apostar pola vanguarda, propoñendo iniciativas pioneiras nas que se fusionaba o termalismo e a gastronomía, nos restaurantes con estrella Michelin, o termalismo transfronteirizo, os nómadas digitais ou enfoques máis científicos, procurando o impacto directo sobre a saúde física, mental e emocional, loitando de modo especial contra a soidade non desexada. Esta capacidade para explorar o noso potencial termal foi clave á hora de trasladar esta experiencia á rede de vilas termais da Federación Española de Municipios e Provincias, en onde levamos a bandeira do traballo feito na Deputación. Dende que asumín a presidencia da rede, nesta sección demos un gran impulso ao sector, insisto, basado na nosa experiencia, destacando entre todo o traballo realizado, esa meta que nos marcamos para conseguir ese termalismo terapéutico que sexa considerado como un recurso sanitario estratégico, cunha progresiva integración das terapias balnearias na carteira de servicios común do Sistema Nacional de Saúde. Non imos deixar de loitar, inda que os obstáculos non son pequenos. O 23 de xuño, a ministra
de Sanidade, Mónica García, dixo que o termalismo e as augas mineromedicinais non teñen ningún valor terapéutico. Que trabucada está, estamos seguros de que o vamos a conseguir. Non imos, por lo tanto, deixar de loitar e non imos deixar de que este valor terapéutico chegue á saúde ou fomente a saúde dos nosos cidadáns. Estamos seguros de conseguilo. O compromiso inequívoco da Diputación de Ourense co territorio non estaría completo sen unha firme defensa da promoción económica, que pasa por impulsar programas de apoio ás empresas para a súa internacionalización, para a súa digitalización e para a súa sustentabilidade, ademais de colaborar na creación de máis solo empresarial. Aí está o programa Emprendou, dirixido a mulleres que emprenden ou manteñen proxectos de autoemprego. A principios de mes aprobamos unha convocatoria do 2026 cun aumento do 50% do orzamento pasando os 150.000 euros. Tamén procuramos fortalecer o fortalecemento da estrutura das nosas empresas a través do programa Exportou que desenvolvemos desde hai 9 anos en colaboración ca CEO, para ampliar, diversificar a presenza de empresas ourensás en mercados internacionais sin deixar de lado a transformación digital. Queremos indicar que este programa ten datos, e só no pasado ano prestou apoio a 200 empresas. A promoción económica non pode entenderse sen solo industrial. Por iso mantemos unha estreita colaboración coa Xunta de Galicia para conseguir o desenvolvemento dos máis de 2,7 millóns de metros cadrados de chan empresarial na provincia de Ourense que están en distintas fases de tramitación. En este capítulo quero deixar e lembrar o firme compromiso de asumir a redacción do proxecto da futura estación de mercadorías ferroviarias do polígono industrial de San Cibrao das Viñas, unha infraestructura clave para a área industrial que move o 90% das mercadorías de Ourense. Nos imos cumplir. Esperamos que o resto das administracións cumplan igualmente. O traballo da área de medio ambiente estivo marcado neste terceiro ano de mandato polo peche das accións contempladas no PERTE para a digitalización do ciclo da auga, como xa citei ao falar das principais liñas de traballo en materia de fondos europeos. A aplicación tecnolóxica na xestión da auga e tamén na recollida, transporte e tratamento de residuos, un servicio que presta directamente a Diputación de Ourense a 60 concellos beneficiando a casi 140.000 habitantes da zona rural. Outra singularidade desta Diputación que non ten ningunha outra. No labor desta área tamén tivo unha especial incidencia as chamadas comunidades enerxéticas, unha iniciativa dirixida aos concellos para avanzar cara ao modelo enerxético máis sostible, eficiente e de menor custo, obxectivos tamén trasladados a centros provinciais. O turismo continúa a ser, para este goberno provincial, un área esencial de acción, procurando xerar as mellores condicións para consolidarnos como un destino sustentable e de calidade. As cifras na provincia de Ourense acadaron un máximo histórico, como coñecemos estes días, entre xaneiro e maio deste ano, impulsado fundamentalmente por o turismo internacional. O número de visitantes na provincia creceu un 7,9% e o de pernoitas aumentou preto dun 15,5% con respecto ao mesmo período do ano pasado. Somos conscientes que ainda representamos unha pequena porción da oferta turística de Galicia. E digo aínda, porque o noso obxectivo é contribuir a un crecemento sostido apoiando no pequeno tecido productivo. Así, desenvolvemos liñas de axudas a estas microempresas e emprendedores como achegas para a construción de acoloxamentos, a liñas destinadas ás explotacións agrícolas e gandeiras co fin de mellorar a súa infraestructura para recibir a visitantes, potenciando así o enoturismo e o apiturismo, entre outros. Estas apostas axúdanos a diversificar o movimento de turistas polo conxunto da provincia e mesmo atraer a novos turistas. E o caso da campaña de turismo familiar que presentamos en Fitur ou turismo cultural asociado aos entroidos do Macizo Central recoñecidos como Festa de Interés Turístico Nacional. Todo isto sin perder de vista outra liña estratégica, os camiños xacobeos. En particular, a principal ruta xacobea que atravesa a provincia, a Vía da Prata,
que neste primeiro semestre, sobre todo nos meses de maio e xullo, está a recuperar as cifras dos últimos anos, logo do altibaixo ou do mazazo que recibiu o pasado ano cando íbamos en cifras récord e a partir do 12 de agosto cos incendios se desplomou completamente os peregrinos e, por tanto, non podemos alcanzar ese récord. Eu espero que este ano alcancemos, sin dúbida ninguna, ese récord e levamos camino delo, porque os 5.400 peregrinos que nestas fechas levan pasado por esa vía, súmanse un aumento do 14% neste mes de xullo respecto da cifra do ano pasado, que fan albiscar que de non haber ningún problema, deberíamos romper co teito de peregrinos. Pero tamén apelo a que sigan sendo moi poucos comparados con outras rutas. E o noso obxectivo debe ser, o de todas as administracións, debe ser que este camiño se convirta, os camiño de inverno e os demás que pasan por a nosa provincia, pero singularmente esta vía se convirta nun factor de desenvolvemento turístico clave. Un traballo para o que levamos a cabo múltiples accións, dende marketing digital, presencia en feiras xunto con outras empresas do sector ou posicionándonos en guías especializadas. Ademais, este ano, o traballo liderado por Inorte, iniciamos un proxecto destinado a valorizar o camiño de San Rosendo, que entronca a Vía da Prata en Ourense, e que, ao mesmo tempo, contribúe a integrar diferentes microdestinos. E insisto, unha vez máis, todo en colaboración co sector, impulsando un sistema integral de calidade turística en destino que conta xa con 140 servicios acreditados. Esta cooperación trasladámola aos concellos apoiando, por exemplo, programas de mobilidade sostibles como que vimos de presentar na Ribeira Sacra ou implantando rutas fluviais en ecobarcos, unha experiencia que acada máis do 90% de satisfacción entre os usuarios ou fomentando o turismo deportivo con diferentes probas en diferentes puntos do territorio. E finalizo este apartado destacando un macroproxecto de digitalización Ourense, cerca de ti, que estamos ultimando e servirá para posicionar a Ourense e os nosos recursos turísticos en toda España, así como para personalizar e mellorar a experiencia do noso visitante. Cambiando de asunto, tamén mantivemos unha clara liña de traballo para implantar e potenciar a administración digital. Como se di, a administración será digital ou non será, con procesos, sin dúbida, máis áxiles e modernos, ademais de accesibles, que ofrezcan servicios os 24 horas dos 365 días do ano. Así, as iniciativas desenvolvidas a través da área de transparencia e goberno aberto están dirixidas aos concellos, á cidadanía e ao entorno empresarial, con especial énfase na contorna rural. Como exemplo destacados, compre citar a Oficina Única Virtual de Atención ao Cidadán, a Oficina de Transformación Digital, o Plan Director de Inteligencia Artificial, os proxectos dirixidos aos concellos en materia de ciberseguridade ou a próxima implantación da Oficina Técnica de Destino de Turismo Intelixente. En termos globais, o resultado é satisfactorio, porque os concellos dispoñen de máis ferramentas e procedementos digitais, e a cidadanía e as empresas contan con novos recursos de apoio para a transición digital. 3 anos de goberno e volvemos a demostrar que a cultura ocupa un lugar prioritario porque Ourense demanda cultura e nos respondemos. Celebramos a 30ª edición do Festival de Ourense de Cine, UOUF, con 50% máis de espectadores, 15.000 asistentes, que consolidan unha edición marcada por a alta calidade dos filmes seleccionados. Xa traballamos na 31ª edición que se celebrará do 25 ao 4 de outubro e que, sin duda, será unha das citas máis importantes de España. No que atinxe aos espacios culturais, seguimos programando unha oferta de calidade no Centro Cultural Marcos Valcárcel, como busque insignia e lugar de referencia para artistas emerxentes e consagrados, que xunto con outras actividades acapararon a atención de preto de 40.000 persoas. O Teatro Principal, con 144 espectáculos, demostra estar máis vivo que nunca, e a Escola de Artes e Oficios non para de bater récord de matrícula nos seus 134 anos de historia, 275 alumnos no último curso. Tamén neste tempo de mandato segue intacta a nosa vocación pola promoción do deporte. Non só entendido como actividade física, senón tamén como fomento de valores de convivencia, equipo, solidaridade e integración, ademais de cohesión social, igualdade de oportunidades
e mellora da calidade de vida da ciudadanía. Nos últimos anos, impulsamos unha ampla programación orientada a garantir o acceso ao deporte en todo o territorio, con especial atención ao medio rural, achegando actividades e recursos aos municipios e favorecendo a participación de persoas de todas as idades. Este é o caso do Programa de Fomento Deportivo, que chega a 91 concellos, coa participación de 6.200 persoas que poden achegarse a múltiples disciplinas máis aló das máis practicadas. Aí están tamén as Copas da Diputación, un dos proxectos deportivos desta casa, con moita historia, máis amplos e participativos de toda Galicia, con preto de 20.000 deportistas, ademais de clásicos como o programa Esquiou, que sigue a medrar en número de prazas e xa alcanza as 1.200. Tampouco convén esquecer o apoio que prestamos a deportistas, a clubs, reforzando a axuda, mesmo este ano, cunha nova liña de achegas dirixidas, como nos pedían, a formación de técnicos deportivos. E, por suposto, para unha boa práctica deportiva, necesitan actuacións de mellora e modernización das infraestructuras, como así se está a facer nunha treintena de instalacións distribuídas por toda a provincia, cun investimento de máis de 7,2 millóns de euros neste mandato e cun particular esforzo inversor de máis de 3,7 millóns na remodelación de 9 campos de fútbol. Todo elo para ofrecer espacios deportivos máis seguros, accesibles e adecuados. Toda esta actividade, vamos rematando, que vimos de repasar, parte necesaria dunha premisa básica, que non é outra que o coñecemento do territorio e das súas xentes. Así, nestes 3 anos de mandato, visitamos de modo oficial o 90% dos concellos da provincia, tanto para supervisar obras financiadas pola Deputación como para facer visitas oficiais aos concellos ou participar mesmo en eventos organizados polas entidades locais, públicas, privadas e de todos os ámbitos. No 2026 xa son preto de 80 as visitas realizadas por esta presidencia aos concellos. A esta actividade por toda a provincia compre engadir outro compromiso adquirido ao inicio do mandato, que foi prestar a máxima atención á comarca de Valdeorras. Facémolo desde a Casa Grande de Viloira, no Barco de Valdeorras, onde, gracias á colaboración da Xunta de Galicia, dispomos de sede desde setembro do ano 23. Quero reseñar que tomamos posesión o 17 de xullo do ano 23, en setembro tiñamos sede, a primeira sede da Diputación de Ourense fora do Pazo Provincial. Así que analizamos a voz de toda a comarca, recollendo con visitas periódicas o sentir do mundo municipal e dos ámbitos económicos, social, cultural e deportivo, sempre ca axuda da nosa deputada delegada para esta zona, María del Carmen González Quintela, que hoxe disculpo a súa asistencia, que por motivos personais non pude estar. Unha intensa axenda de traballo con presenza en todo o territorio e avalada tamén polos datos de participación e asistencia a actos. Así, dende o inicio do mandato, a presidencia da Diputación de Ourense e o conxunto do seu equipo de goberno participamos ou asistimos a preto de 4.300 actividades, fosen da propia Diputación ou fosen de actos organizados por outras institucións ou entidades. Dese total, 1.700 actividades foron da presidencia, mentres que o resto, ao redor de 2.600, corresponderon a deputados provinciais, directores de área ou asesores. Todos eles, todos nós, representamos a Deputación por toda a provincia, polo resto de Galicia e incluso por diferentes partes de España e do estranxeiro. Ata aquí chega este balance de mandato. 3 anos xa desde que comenzamos a traballar nunha nova etapa que se aproxima ao seu remate, pero que afrontamos coa ambición intacta. Será dentro dun ano, tempo ainda suficiente para seguir todavía avanzando na nosa folla de ruta. Un camiño xa trazado no que figuran algúns compromisos. Por exemplo, o aumento dos recursos destinados ao Plan Cooperou, que alcanzará os 20 millóns de euros. Seguiremos consolidando este modelo de cooperación e de servicio aos concellos, buscando tamén a multiplicación dos nosos recursos con máis colaboración coa Xunta de Galicia, con máis fondos europeos e con máis colaboración, cooperación transfronteiriza. Demostramos que un territorio pequeno pode pensar en grande, cando as persoas se poñen no centro. Por esta razón, defendemos que o benestar e o termalismo social non son políticas separadas, senón
mesma idea de provincia. A mesma idea de provincia. Entre os nosos obxectivos figura pechar a cobertura da teleasistencia, a totalidade dos concellos da provincia. O terceiro sector é un aliado estratégico e insustituible para a Deputación de Ourense. Por eso, fortaleceremos a colaboración coas entidades sociais, a vía máis axeitada para chegar antes e mellor a hora de dar resposta a quen o necesita e cando máis o necesita. A forza do termalismo reside na súa capacidade de multiplicarse. Este ano, a entrada no proxecto Sendeiros Azuis permitiu poñer en valor as contornas balnearias, unha proba máis de que cada nova liña termal abre outras: saúde, ciencia, emprego, gastronomía e inclusión. E non esquezamos o valor das terapias termais como complemento en prevención e envellecemento saudable. Cada euro investido en previr é aforro sociosanitario e, sobre todo, calidade de vida. Completaremos, por suposto, o PERTE da xestión do ciclo da auga coa construción, como dixemos, do Centro Intelixente para a Xestión Provincial da Auga, sentando as bases dun uso responsable e coidado dun elemento esencial para a vida. Crearemos a Oficina Técnica de Turismo, onde tamén a tecnoloxía xogará un importante papel poñendo a disposición dos turistas as visitas autónomas a museos, o disfrute do termalismo, do enoturismo e tamén do turismo de congresos. Tamén para o disfrute dos Camiños de Santiago. 2027 será o ano xacobeo e as rutas que atravesan a nosa provincia seguirán estando no centro da nosa atención, como no caso da Vía da Prata xa citada, na que continuaremos promovendo a súa especialización cicloturista, que é unha das súas particularidades. Desenvolveremos solucións de inteligencia artificial para a xestión da Diputación e o servicio dos concellos, cun asistente virtual permanente que tamén dará axuda á ciudadanía. E certificaremos a Deputación de Ourense no Esquema Nacional de Seguridade para xestionar os riscos da ciberseguridade. Reafirmamos a nosa vocación deportiva a través dunha programación amplia, inclusiva e de calidade. Seguiremos impulsando políticas deportivas que fomenten unha sociedade máis activa, máis saludable, máis participativa e máis igualitaria. Remato xa. En definitiva, seguiremos cumprindo con o noso lema. Seguiremos facendo provincia, recibindo, escoitando, visitando a todos os axentes económicos, sociais, culturais ou deportivos, sempre na procura de ofrecer máis e mellores servicios aos concellos e á ciudadanía. Más nada, e moitas gracias por a vosa atención. Bueno. Pois moitas gracias. Preguntas, bueno, según o pactado, se son preguntas sobre o balance, facémolas aquí, se son preguntas fora do balance, contestámolas fora para non mezclar unha cousa con outra, se os parece fora do balance. Fora do balance, non? O balance está listo logo. Ah, xa está listo. Bueno, pois veña, vamos logo fora.